Bos días, benvidos e benvidas a este novo episodio das Ondas do Cruceiro. Hoxe, a clase de terceiro A, imos a entrevistar a Alba, unha das profes de Pedagogía Terapéutica do noso cole. Somos a túa emisora, escoítanos. Hola, Alba. Gustaríanos saber cantos anos levas sendo mestra. Hola, moi bons días a todos. Antes de nada, quero dicirvos que estou moi contenta de que me fagades esta entrevista, que para mí é un honor, Estou un pouco nerviosa, ademais. E sendo mestra, levo aproximadamente uns 10 anos, un pouquiño máis. Tes algunha anécdota graciosa cos teus alumnos ou alumnas? Buf, vaya pregunta máis difícil. A ver, teño moitas. Penso que teño moitas, porque nas miñas clases o pasamos moi ben e nos rimos moito. Agora mesmo non me lembro así de ningunha para contar aquí ou que se poda contar na radio, porque o mellor ese neno ou esa nena non lle gusta moito. Pero pasamos moi ben nas clases e sí que hai anécdotas moi boas. Antes de ser mestra, traballaste en algunha outra cousa diferente? Pois sí, en moitas. Empecéi traballando, o primeiro traballo que tiven foi como niñera, coidando a nenos. Despois fui monitora de campamentos, moitos anos. E despois, xa máis en serio, mentras eu estudiaba, pois empecé a traballar nunha empresa de deportes onde combinaba os meus estudos co traballo. Co cal, eso me permitía ter unha liberdade económica para pois non pedirlle cartos aos meus pais e despois me permitiu que cando rematei a carreira nesa empresa tiven a oportunidade de ocupar un cargo máis relevante, por así decirlo, máis importante. Entón, empecé formándome noutro ámbito. De feito, hai nais de algún neno de por aquí que traballaron conmigo. Despois, sí que me encamiñaron un pouco nesa empresa para formar a xente. Entón, iba viaxando por toda España e iba formando a adultos, que era un pouquiño como ser mestra, pero de persoas maiores. E despois, tiven máis propostas de outros sitios, e viaxei moito, mudeime de cidade, e ocupei outro tipo de cargos noutras empresas, pero que non estaban orientados á ensinanza. Pero sí, traballei en moitas cousas antes de ser mestra. Agora van dúas preguntas. Que é o máis difícil do teu traballo e que é o que máis che gusta? A ver, vai un pouco da man. O máis difícil, moitas veces, é que atópome con nenos e nenas novos moi a miúdo. E as miñas clases son moi especiais porque somos moi pouquiños. Entón, establecer esa conexión con cada alumno ou cada alumna nova que ven pode ser difícil, porque hai xente que é moi tímida ou que ten un carácter máis complicado, e chegar a conectar é difícil. Pero unha vez que se fai esa conexión e que se gaña esa confianza, pasa a ser a parte máis bonita, por así dicilo, porque hai unha confianza brutal, convertímonos casi en amigos e amigas, pasamos moitas horas xuntos, entón é algo moi bonito. Ademais, encántame moito preparar materiais específicos para esos nenos e nenas que teñen uns gustos específicos, e toda esa parte de preparar o material é maravillosa. E cando vemos que hai un logro, aunque ás veces hai determinados alumnos e alumnas que van máis despaciño, cando vemos un logro concreto, é unha festa. Entón, eso é moi bonito. Das clases a todos os cursos deste colexio? Perdón, pode repetir a pregunta, que non escoitei? Das clases a todos os cursos deste colexio? Bueno, pois este ano, como sabedes, somos dúas mestras especialistas en PT, en Pedagogía Terapéutica. Entón, temos os cursos un pouquiño repartidos. Este ano, este curso escolar, non dou clase a todas. O único curso que me falta é quinto, de primaria, que hai nenos que van a PT, pero que eu non os teño. Entón, teño dende infantil ata primeiro, segundo, terceiro, cuarto e sexto. Pero quinto non o toco. Cantos anos levas traballando neste colexio? Neste colexio levo traballando 8 anos. E ademais, lembrome moi ben, porque cando entrei neste cole
estaba embarazada da miña filla maior, co cal é algo do que non me esquezo. 8 anos, sí. Tiveches que traballar moito para dedicarte á pedagogía terapéutica? Pois sí, tiven que estudiar moito e sigo estudiando moito. Porque, bueno, eu fixen primaria, despois me especialicei en PT e despois a oposición tiña claro que a quería facer por PT. Entón, a especialidade ensinoume moitas cousas, pero realmente tiven que estudiar moito para a oposición, aprender moitísimas cousas, que foi o máis difícil, por así decilo, e teño que seguir aprendendo, porque sempre aparecen nenos e nenas novos no cole que poden ter un determinado problema, unha dificultade que eu non coñezo. Por exemplo, se mañá ven ao cole unha nena cega e agora mesmo fai moitos anos que non estudio como traballan os nenos cegos, seguro que eso xa cambiou moitísimo e tería que volver a estudiar todo iso. Co cal, sempre estamos en continuo estudo. Como é traballar con nenos e nenas que necesitan do teu apoio? Maravilloso. Eu o paso xenial con eles. Hai veces que non teñen moi bons días, depende de como sexa ese neno ou ese nena, pero como nos pasa a todos. Pero é maravilloso porque sempre teñen ganas de traballar, sempre responden ás propostas que eu lles dou. Hai nenos e nenas que simplemente necesitan un pequeno empurronciño para conseguir os seus resultados, os seus éxitos. E hai outros que necesitan unha pouquiña de máis constancia. E esos nenos e nenas, como ben dicía antes, cando conseguen algo, aínda que pasemos 3 meses para aprender a letra A, cando consiguen aprender a letra A, facemos unha festa. Entón é maravilloso, a mí me encanta. Establecemos unha relación moi bonita. Quen che inspirou a ser mestra de PT? Pois que difícil esta pregunta, madre mía. A ver, principalmente vos os nenos. Os nenos e as nenas son os que a mí me inspiran, porque son a razón do meu traballo. Principalmente eso. Sí que é certo que teño algunha amiga que tamén se dedica a isto e coa cal comparto pois moitas experiencias, moitos recursos e tamén me axuda. Pero principalmente a miña motivación son os nenos. Tamén axudou que tivera algunha boa mestra de pequena, tamén teño que dicilo. Que ensinabas a facer este traballo? Ou de quen aprendiches máis? O mesmo, eu aprendo todos os días, vos vides ao cole e aprendedes cousas. A que sí? Pois eu veño ao cole e todos os días aprendo algo novo. Entón, os que me ensinan son os nenos, é unha conexión recíproca. E despois, claro, pois o que vos dicía era un pouco como a pregunta anterior. Teño amigas que comparto moitos recursos, moitas experiencias, bueno, moitas formacións e todo, pero principalmente aprendo dos alumnos e das alumnas. Que querías ser de pequena? Buf. De pequena quería ser, primeiro, ximnasta. Despois quería ser princesa Disney, cousa que aínda pode estar a tempo, non? E despois mestra, si que xa dende moi pequena quería ser mestra. De feito, tiña os meus bonecos. Todos os días lle pasaba a lección que daba na clase, pasaba lista, lles ponía exames, e sempre me gustou. Tiven dúbidas, cando fun un pouquiño máis maior, tiven dúbidas porque entrou aí a medicina, por cuestións persoais, pensei en estudiar medicina. De feito, cando fun ao instituto, bacharelato, estudiei para facer algo de máis puramente de ciencias. Pero cando chegou a hora da verdade, decanteime por ser mestra. Que che fixo cambiar de idea? Para a profesión na que me dediquei? Sí. Pois, a ver, ximnasta, ten un tope de idade, entón agora mesmo non podería ser ximnasta. Princesa Disney non tiven sorte tampouco, entón me quedaba magisterio e medicina, non? Había dixera. Pois nada, penso que eu non valgo para ser médico, que hai demasiado drama, o mellor. É moi bonito axudar a xente, pero penso que hai momentos nos que tampouco se pode axudar e penso que esa parte a levaría fatal. Co cal, mestra.
Se non foses mestra, que che gustaría ser? Agora mesmo? Imagino, claro, despois de todas as opcións que xa descartamos, imagino que se non fora mestra seguiría dedicándome ao que xa me dedicaba antes, que era pois traballar en determinadas empresas levando a cabo cargos directivos, cargos importantes. Supoño que estaría por aí a cousa. Que tipo de actividades facedes na vosa clase? Facemos actividades moi guais. sobre todo, facemos unha parte o mellor máis tradicional, sempre compaxinamos con algunha ficha ou para tener así como un rexistro, non, do que facemos. Empregamos moitísimo o xogo, a min é algo que me gusta moitísimo porque sen darnos conta estamos aprendendo. Entón, eso, facemos moitos xogos. Se, por exemplo, estades a dar algo na clase que a mí me parece interesante traballar como un xogo, por exemplo, vénseme á cabeza as unidades de medida. E digo, como lle pode entrar a este neno ben na cabeza e como pode ver as unidades de medida? Pois fago un taboleiro de un xogo de mesa e a partir de aí traballamos. Ou tamén facemos moitas actividades manipulativas. Vale, para que se vexan ben as cousas. Emprego moitísimos robots, aproveitando que ahora tamén levo polos, utilizamos moitísimo a robótica, aparte hai robots, hai unha ampla variedade de robots, e utilizo moito a aula sensorial tamén. A cantos nenos e nenas daslle clase? En torno a 15. Van oscilando ao longo do curso, porque sempre hai nenos novos, e sempre ao mellor algún consegue a alta, pero eu penso que entre os 12 ou 15 está ahora a cousa. Por que lesiches este cole? Por casualidade. Gustaríame dicir outra cosa, pero os mestres, para elixir un cole, temos que facer un concurso. Se chama así, vale? Un concurso. Entón, temos que seleccionar coles que nos interesen. Ás veces temos sorte como a min e me tocan nun cole guai, e outras pois nos mandan moi lonxe ou noutros coles que non nos gustan tanto. Tes algún tipo de material especial na túa aula? Sí, sobre todo o que dicía antes, xogos, moitos xogos que se poden mercar, hai algúns que merco e outros que elaboro eu. Eu elaboro moitísimo material porque me gusta. Como vos dicía, me encanta coñecer os meus alumnos. Entón, se agora teño unha nena que lle encanta a peli de Encanto ou de Coco, pois traballo en función a iso. Entón, elaboro pois contos, xogos, moitas cousas que teñen que ver con eso, pero aplicadas ao cole. Despois, eso, utilizo moitísimos robots, utilizo materiais manipulativos, e dentro da aula sensorial hai materiais chulísimos donde tamén vamos e facemos moitas cousas. Agora mesmo veño de facer un taller de hixiene cos nenos máis pequeniños. E fixemos dende asear a bebés para que eles saiban o que teñen que facer ata lavar unha boca xigante para que saiban como teñen que lavar os dentes. Así que facemos moitísimas cousas. E para rematar este episodio, a nosa pregunta especial. Gustan os pementos de Padrón? Encántanme os pementos de Padrón. En verán, con tortilla de patacas, que é a miña comida favorita, encántanme. Grazas por deixar que te entrevistemos. Esperamos que che gustara a nosa entrevista e o pasaras ben. Paseino super bien, estou contentísima. Moitas gracias a vos por esta entrevista.